Xa están en marcha as obras de mellora da seguridade viaria no polígono do Salnés que comparten os concellos de Cambados e Ribadumia. A actuación diríxese á construción dunha senda peonil e unha beirarrúa nas proximidades do cruce cara ao Parque de Bombeiros. Nós o que facemos con este proxecto é para mellorar sobre todo a seguridade vial das persoas que van entre un polígono e outro, pois que poden ter unha pequena senda peonil que circule entre os dous polígonos. A maiores tamén se vai facer unha acera no concello de Ribadumia que estaba pendente de rematar, aquí tamén cerca. A actuación continuará no polígono de Sete Pías. Neste parque está previsto o pintado e asfaltado das diferentes rúas, ademais da colocación de dúas pantallas xigantes con información das empresas asentadas. Sinalización de dúas pantallas xigantes nas entradas dos polígonos para informar das empresas que están dentro do polígono industrial e despois, sobre todo, unha zona que había, digamos, que estaba moi a monte, que tiña moita maleza no polígono de Ribadumia, xusto na frente á entrada onde se colle para o polígono do Salnés, pois vamos a xardinar esa zona porque lle facía falta, a verdad, que estaba moi abandonado de moitos anos e lle facía falta mellorar a imaxe tamén do polígono, non só coas pantallas, sino tamén coa zona de xardín. Por iso, mentre se desenvolven os traballos, tanto Cambados como Ribadumia piden precaución aos condutores e paciencia ante as dificultades no tráfico que poidan aparecer. Non vai ser preciso pechar a estrada, pero sí que vai haber maquinaria pesada na estrada, xa está sinalizada, xa se falou coa DGT para avisar de que íamos facer estas obras, pero hai que ter precaución. E despois, cando xa comecen a seguinte fase, que é a de pintado dentro do polígono industrial, aí sí que vai haber pequenos problemas, sobre todo de acceso das empresas cando teñan que acceder polo pintado. Pedimos disculpas e que entendan esos pequenos problemas. O proxecto ten un custo de 159.000 euros, dos que os concellos só terán que poñer un 5%. O restante correrá a cargo da Xunta de Galicia. O prazo de execución dos traballos é de 15 días.